Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Agora mesmo xa empeza a detectarse unha pequena brotación en algúns viñedos, xa está empezando ese despertar despois do letargo invernal e bueno, é cuestión de días que xa vexamos esa pequena liña verde, non? Que solemos ver xa no inicio da brotación, que esperamos que sea a partir da semana que ven. Os que están máis avanzados, os que son, digamos, que veñen un pouquiño antes, sí que se empezan a ter eses brotes, incluso en algún caso follas visibles. Como norma xeral, xa digo que, bueno, supoño que ou é previsible que a partir da vindeira semana, en canto levante un pouquiño tempo, veña algo máis de temperatura, que se prevé, pois que se poida ver xa de xeito máis generalizado. Non suele ter un peso específico ao longo do ciclo vegetativo, non? Simplemente polas condicións que tivemos durante o inverno e agora no arranque de verán, as plantas xa están no punto de empezar o seu desarrollo vegetativo porque xa tiveron esa fase de acúmulo de reservas e agora ese acúmulo de reservas é a que se pon en valor, non? Co inicio do ciclo vegetativo. En este caso, bueno, pois hai anos que temos brotacións máis temperás, hai outros anos que nos brota máis tarde, pero bueno, é algo que nos temos que adaptar, non? Sí que quizás cada ano vemos que co paso dos anos vamos vendo que quizás se anticipa un pouquiño, non? Máis esa brotación. Con respecto ao ano pasado, quizás estamos cunha semana de días de atraso con respecto ao ano pasado, a campaña pasada, pero bueno, aí a viña ao longo do ciclo vegetativo, pois bueno, é moi longo e ten tempo digamos, de ir acompasando. Esta non é unha zona, digamos, crítica en canto a potencialmente crítica en canto a acción das xeadas, sí que pode acontecer, non estamos exentos deso, pero bueno, cunha brotación temperá, como aconteceu o ano pasado en determinadas zonas máis interiores, pois sí que lle afectou bastante máis estas xeadas que nos viñeron nos primeiros estadios do ciclo, e aí sí que houve queimaduras, non? Nesos brotiños que había pequenos, neses brotes máis tiernos, e que afectou finalmente a brotación, non? A produción final, non? Pero foron casos puntuales, foron zonas moi puntuales, non? Nos anés en xeral non suele ser unha cousa que nos afecte. Podemos ver incluso nesta última semana algún viñedo puntual que aínda está pendiente de podar en algunha zona puntual porque, bueno, quizás algún viticultor considera que esperando a facer esa poda pois vai a retrasar esa brotación, co cal vai a ter menos problemas ou menos probabilidades de que poida ter esos problemas, non? De queimadura por xeada, non? Como xa digo que aconteceu o ano pasado na Ribeira do Umia, houve algunha zona, algunha parcela que sí que foi afectada e que se viu este ano que retrasaron un pouquiño máis a poda. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Quizáis as podas empezar xa polo inicio, digamos, técnicamente
A nivel fisiológico a planta é o que demanda, non só o viñedo, sino calquera outra planta. A poda máis racional, a poda ideal, é cando a planta está vegetativamente parada. Non hai movimento de savia e se realiza o que chamamos unha poda en seco, non? Fora deso, despois hai técnicas que, según as necesidades ou as circunstancias de cada viñedo, pois nos pode levar a evaluar a posibilidade de facer podas ou tempranas ou tardías, non? Por temas de controlar o vigor da planta, polo propio manexo, nunha situación determinada dun viñedo, e despois, a partir de aí, unha vez comentado esta parte técnica, sí é certo que, a medida que hai máis viñedo, necesitamos máis tempo para realizar esas labores, co cal pois temos que empezar, a veces nos obliga a empezar antes, non? Na maior parte das explotacións, nós como cooperativa, a maior parte dos nosos socios viticultores traballan a súa explotación, realizan eles mesmos a poda, realizan todas as tarefas e, lóxicamente, bueno, pois cando vamos aumentando a superficie, pois te obliga un pouquiño a gestionar ese tempo, non, que tes para realizar as tarefas de poda e de atado, de emperrado. Agora mesmo non é previsible ter problema ningún a nivel de fungos. O que son as enfermedades de madeira xa están presentes durante todo o ano. Sí que é certo que durante a poda sempre se insiste, e sobre todo en zonas de moitas precipitacións, como é a nosa, evitar esas tarefas de poda con días chuviosos para evitar esas potenciales contaminacións por fungos. E, por outro lado, bueno, pois, o que de outras patoloxías que poidamos ter, algo de pedroulo, sí que se empeza a detectar de forma moi puntual en algún viñedo, que normalmente ven acompañando o inicio da brotación. O pedroulo lle gustan eses brotes tiernos, eses ollos que empezan a brollar e, bueno, suele comer nesas folliñas, non, máis pequenas. Non suele ter unha especial incidencia, é dicir, aí incluso cunha retirada manual, se non é unha afección moi importante, pois se pode realizar perfectamente. Ter todo preparado, que agora nestas alturas xa prácticamente todos os viñedos xa están presentados xa para este inicio do novo ciclo vegetativo. Se están realizando tamén nestas últimas semanas, se están realizando principalmente aquelas fertilizacións que son necesarias en aqueles viñedos que o demandan, e pouquiño máis, revisar, sobre todo, aproveitar esta época antes de iniciar a campaña para revisar todo o que é maquinaria, planificar a campaña, etcétera, que é o momento de facelo. A Estación Fitopatolóxica do Areeiro vén de verificar a maduración da primeira óspora ou ovo de inverno do mildio, un feito que xa fora confirmado por un modelo matemático no marco do proxecto Plasmo Wine. Explican dende o Areeiro que a nivel xeral as viñas aínda están pouco desenvolvidas, con moitas aínda no momento de xema hinchada ou punta verde. Así as cousas apuntan que teñen coñecemento de outras parcelas abrigadas con gromos de maior tamaño. Por iso, coa situación climatolóxica actual, recomendan comezar a vixilancia nas viñas máis desenvolvidas. Os viños de Rías Baixas estiveron presentes estes días na Feira Internacional de Viños e Bebidas Espirituosas, Provain. Unha edición máis, a caseta do Consello Regulador estivo situada no pabillón internacional do ICEX e albergou un túnel do viño con 94 marcas pertencentes a 54 adegas. Este espazo de cata colleu unha gran variedade de marcas e de tipoloxías de viños da denominación. Ademais, a caseta de Rías Baixas tamén contou cunha zona ocupada por 11 adegas que acoden á feira como coexpositoras. Profesionais de todo o mundo participaron nesta cita considerada unha das máis importantes a nivel internacional, que abriu as súas portas o pasado domingo e pechounas este martes. Segundo a organización, participaron 6.000 expositores de máis de 60 países. Alemaña está situada dentro do top 10 de principais mercados de exportación da denominación de orixe Rías Baixas durante o exercicio de 2022. O pasado ano exportáronse a ese país máis de 220.000 litros de viños de Rías Baixas. A importancia deste mercado foi que conte cun plan
promocional específico que o Consello Regulador desenvolve neste país dende hai anos. Ademais de Rías Baixas, o sector vitícola galego contou cunha nutrida representación. En total participaron 67 adegas de toda Galicia, acompañadas dos seus respectivos consellos reguladores. Ata Düsseldorf desprazouse o conselleiro do Medio Rural. José González puxo en valor a presenza en eventos como este na liña do que se persegue coa estrategia de dinamización económica, territorial e turística das comarcas vitivinícolas de Galicia, que busca consolidar o viño galego nos mercados nacional e internacional e potenciar tanto a imaxe de marca e identidade como o turismo vinculado aos territorios nos que se produce. Nesa dirección cabe resaltar tamén que a Xunta destina neste 2023 preto de 5,5 millóns de euros á promoción dos nosos produtos de calidade. Cambados participou na 30ª Asamblea Xeral da Asociación Española de Cidades do Viño, ACEVIN, que este ano se celebrou na illa de Gran Canaria. Unha cita que reuniu a representantes dos 70 municipios e 36 rutas do viño certificadas neste organismo, entre elas a Ruta Rías Baixas, cuxa capitalidade ostenta a Vila Cambadesa. No encontro anual analizáronse as accións realizadas pola asociación durante o pasado ano e ratificáronse outras previstas para os próximos meses. Entre elas, a Xunta Directiva da ACEVIN acordou a creación do título de Cidade Española do Viño, unha nova iniciativa para promocionar as cidades que forman parte da asociación, así como seus territorios vitivinícolas, máis aló de que estean integradas na algún dos roteiros do viño de España, tendo como referencia iniciativas semellantes instauradas en países como Portugal e Italia. O propósito é que cada ano unha das cidades de ACEVIN compita por ese título, igual que o fan cada 3 polo de Cidade Europea do Viño. A falta de aprobarse as bases desta iniciativa, o que si se avanza é que a cidade elixida terá a oportunidade de organizar durante un ano todo o programa de actividades ao redor da súa cultura e historia vitivinícola. Neste sentido, a concelleira Fátima Abal apuntou que en Cambados as cifras recollidas pola Oficina de Turismo demostran que as persoas que se achegan á vila manteñen un interese crecente polo enoturismo e a ruta do viño Rías Baixas. A maiores, a Asamblea Xeral de ACEVIN expuxo ante os socios o traballo elaborado para a digitalización do Observatorio Turístico das Rutas do Viño, que permitirá unha maior axilidade na recompilación e interpretación dos datos, así como a xeración de novos informes. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. A Escola Carlos Oroza organiza dende hai 10 anos o concurso de sumellería, un evento destinado a todos os centros de hostalería de Galicia e no que tamén participan 3 escolas de Portugal e unha de Asturias, de Castela e León, de Castela-A Mancha e de Navarra. Por primeira vez nas súas 9 edicións, a escola realizou o concurso fora das súas instalacións. A localización escollida foi a de Martín Kodax. Fixemos todas as dúas partes do concurso onte pola tarde e hoxe pola mañán. Onte foron as 3 primeiras probas, as probas de coñecemento do análise sensorial do viño e hoxe a proba final, que era o servicio mediante decantación dun viño Rías Baixas ante un xurado. Este concurso permite ao alumnado mostrar as súas destrezas e demostrar que xa están capacitados para sair ao mundo laboral. Pois é moi importante este tipo de concurso, sobre todo para amosarlle á sociedade que o alumnado das escolas de hostelería ten unhas competencias e unhas habilidades para poder salir ao mercado laboral e para poder salir a as empresas que tan necesitadas están de persoal. O concurso deparou como terceira clasificada a Carmen Barba do IES de Foz. ¿Cómo me voy a sentir? ¿Cómo me voy a sentir? O sea, no me había sentido tan bien hace muchísimo tiempo, muchísimo. O sea, es una pasada y es el tercero, pero es que me da igual, para mí he ganado el primer puesto en todo, o sea, para mí es lo mejor. A segunda posición foi para Martín González do CIF Manuel Antonio de Vigo. Aprendimos con un profesional, Padín, que dio unas catas de los vinos, a catar vinos de una forma diferente, a enfocar los vinos de una forma diferente, a tomar el vino como una cultura y a profesionalizarlos un montón sobre el asunto. E o primeiro premio foi para Airi de Paz do CIF Cidade de León. Pues mucho esfuerzo, porque verdaderamente hay muchas horas detrás, no solo mías, sino de todo el profesorado que tengo la suerte de tener, porque quedábamos, estas 2 últimas semanas era casi cada tarde y pues esfuerzo y dedicación y también mucho amor por la hostelería. Yo me he criado con ella desde pequeña
y es lo principal. Tanto a Escola Carlos Oroza como Martín Kodax valoraron de forma moi positiva a experiencia. Para a adega é unha oportunidade de amosar o seu traballo aos profesionais do futuro. Para nós, como adega, Martín Kodax, fundamental porque permítenos contar e achegar o noso proxecto, falar das nosas elaboracións singulares, falar dos nosos proxectos noutras denominacións de orixe, por lo tanto é realmente importante. A pesar da boa valoración da experiencia, o concurso regresará á escola na vindeira edición. Ao tratarse da 10ª, dende o Carlos Oroza xa traballan nunha celebración especial. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.